Así, sin pensar moito, pois, bueno, pois, tostaría o pan, faría un poquiño ao forno, deshidratalo un poquiño. O atún, como xa ven en conserva, non lle vamos a facer moito máis, pero acompañaría tamén con uns tomates cherry, con uns deshidratados, outros con diferentes cortes, diferentes tipos de cherry, por exemplo, kumato, cherry amarelo, perdón, cherry en rama, facendo os diferentes, xogando un pouco tamén con un pouco a textura do aceite, en vez de facelo normal con un tipo burbullas ou espumas, se queres. E tamén un queixo San Simón da Costa, así rallado con un microplane, que para que quede así un tipo en nube. Orégano tamén si que opcional, tamén si se quere, pero así sin pensar moito é unha boa tapa bastante sinxela e moi fácil de facer. Que nos gusta moito, porque como sempre vamos de viños e queremos comer e xa non chegar a casa e non comer nada, pois aí estamos. Eu, por exemplo, cando salgo na miña zona cos amigos e tal, e vamos de viños, pois bueno, pois paso típico, non? De en este bar póñenche aquela tapa. É unha cultura que debería de conservarse. Importante, eu creo que o detalle de que che poñan algo co viño. O sea, eso ao final é compartir. Sair de viños e de tapas é compartir, estar con compañía de outra xente, de amigos, familiares ou o que sexa, e pasar un bo rato. Eu creo que eso non se debería de perder. Que collan un mapa da zona e que vayan recorrendo todo un a un. E se preparen unha carteira así con uns 20 ou 25 euros por día e que vayan recorrendo os que, a ver, unha, ides axudar tamén ao comercio local, aos bares locales tamén, que boa falta fan cos tempos que corren. E outra que, vamos, é moi pouco carto o que se pide por unha ruta de tapeo. De feito, faise en casi todas as zonas, está moi ben, moi ben que os axuntamentos promocionen esas cousas, que axuden tamén, e creo que sempre son boas iniciativas sempre cando sean para promocionar os negocios locales. O sea, eu estou totalmente de acordo con elas. De feito, se podo participo en casi todas as que hai pola miña zona, o sea que encantado de axudarvos e ojalá que volva, moi ben, moi ben.